está aí. Veciños deste lugar, arrancamos con outra foliada e a mellor forma de nos xuntar. Recíbenos o ceo gris, están as nubes chorando. Sei que levou o bombo Aquilino e está no ceo tocando. Aqueles nenos de Vidueira, hoxe somos homes feitos. Seguiremos o teu legado, levaremoste sempre no peito. E nós, igual que as palomas, queremos facer igual, xuntarnos ano tras ano para disfrutar do carnaval. O meu amigo Gallina, con actor non ten precio, o que non conozca o seu talento ten que ser moi necio. O Álvaro e o Malén, dous irmáns legendarios, naceron para estar sempre encima dos escenarios. O José e a Inés, ese sí que teñen boa semente, pois teñen vos a casa sempre chea de xente. A Nuria e o Javi xa empezaron, a ver se fan da mesma maneira. Encher a casa de nenos desta familia tan fulieira. A Begoña xa pode quedar descansada. Vaya traballo de Deu organizar esta foliada. Todo eran problemas, por se o catering non nos daba de comer. Pero aquí nestas aldeas un chourizo sempre vai haber. Pois uso ya Silvia. Xa podían pasar por o altar. Nunca sei xente de sobra cando se trata de repoblar. A Charo e o Manolo están moi contentos, pois a Silvia montou lavadoras, agora xa poden bañar os cordeiros. O Luisito e o José Antonio, agora son os solteiros máis cotizados, pero rodeados de tantas rapazas eu vexo xos algo descolocados. Julio noutros tempos estuvo moi reprimido, e todo aquel que andaba co bombo andaba moi perseguido. Por iso foi moi difícil manter este legado. Gracias aos nosos antepasados logramos conservalo. Agora que podemos andar o folión libremente, con tradiciones da vida. Agora que podemos andar o folión libremente, con tradiciones da vida, xa queda moi pouca xente. Por iso temos que xuntarnos mentres algúns podamos, e seguir co folión todos os que podamos. E agora pido permiso Iso, hoxe que estamos aquí reunidos, si por favor non lo concededes, quedaremos moi agradecidos. E que un ano máis nos volvemos a xuntar, desde os vellos e os novos e os pequenos que nos veñen relevar. Eu estou moi contento de ser parte desta tradición. Non sei que sería de min sin poder andar o folión. Que a foliada sea hoxe en Padirós, a min faime moita ilusión. Aínda que este ano as chocas case me baten no turrón. Aunque non se den moito a ver, este ano queremos facer unha especial mención a todas esas mulleres que preparan todo sempre de corazón. Son as nosas conselleiras, sempre nos teñen a comida preparada. Axúdanos a vestir as máscaras para que nos podamos disfrutar da foliada. Eu tamén quero mencionar o toro, que este ano veixou do pueblo de Cernado. Andádevos con moito ollo, pois é moi novo e ben algo alucado. Queremos mencionar e a moita xente alegrada. Isto sería interminable. Agora xa vamos a empezar e que o tempo nos pode axudar. Que sonen todas esas cornas e os bombos empecen a tocar, porque todas estas máscaras teñen ganas de bailar.